Que lonxe todo agora que tan cerca estás, que irrecoñecible. Lonxe a infancia aquela de milleira e obediencia, de gando e estrume, buceira e tributo. Que lonxe tanta fartura de pasar fame, de quentarse a calor da adornada esperanza, de tanta candea en procesión, a recompensa polas mentiras inocentes, que lonxe, a suor dos bicos tutelados, os prolegómenos no pespunto da saia, a irrefreable curiosidade, lonxe, a mancha aquela no vestido de noiva, a maleta inzada de lembranzas desecadas, o bálsamo das túas faltas de ortografía, o tempo detido no teu retrato, lonxe tamén, a ansiada carta que xa nunca chegaría. Arrincaron unha tarde do fugaz abrazo da vida. Arrincaronma, e eu estaba lonxe.